Cando me digades... Podo? Sí. Bueno, pois moi bo día e, como sempre, moitas gracias por asistir a esta rolda de prensa nunha xornada na que, bueno, estamos a traballar intensamente no peche das nosas emendas parciais aos orzamentos da Xunta para 2025 e ao proxecto de lei de medidas fiscais e administrativas que o acompaña, xa que, como todos saben, o prazo remata mañán para o seu rexistro. Pero, como aínda estamos pechando algunhas cuestións e daremos conta no momento que teñamos todo listo para registralo, ides permitirme que me centre nesta rolda de prensa no que cada día que pasa, e, por desgraza, creo que para todos, estás a convertir no maior espectáculo circense nunca antes vivido neste Parlamento, a consecuencia da actuación que están a protagonizar tanto o Bloque Nacionalista Galego como o Partido Socialista de Galicia. Estou a falar, como ben podedes adiviñar, da Comisión de Investigación sobre a Contratación Pública da Administración Autonómica, que cada día que pasa, e vendo os movementos e a sobreactuación permanente que están a facer nacionalistas e socialistas, pois nos leva a pensar e a estar cada día máis convencidos de que están arrepentidos de ter solicitado a constitución desta Comisión de Investigación, porque non se entenden todas e cada unha das trabas que intentan impoñer ao normal desenvolvemento desta Comisión de Investigación se, de verdade, tiveran interés real en coñecer o proceso de construción do Hospital Público Álvaro Cunqueiro ou as numerosas contratacións que levou adiante a Xunta durante a emerxencia sanitaria derivada da pandemia da COVID-19. Dende logo, non chegamos a entender a que se refería o BNG cando o mesmo día que rexistrou a solicitude de constitución desta Comisión de Investigación, a súa lideresa pedía, cito literalmente, empezar a traballar canto antes, porque comezaron coa solicitude para ampliar o prazo de suxestións ás normas de funcionamento. Cuestionaron o informe sobre as súas propostas porque a letrada o realizou de xeito verbal a presidenta da Comisión. Pediron retrasar a Mesa e a Comisión para aprobar o plan de traballo porque non lles ía ben a data prevista. Boicotearon a Mesa por un defecto formal no prazo da convocatoria, un defecto que subsanamos habitualmente en todas as mesas das comisións deste Parlamento. Tentaron retrasar a celebración da comisión na que se aprobou o plan de traballo da comisión porque alegaban que o Grupo Popular non quería negociar con eles cando a verdade é que levábamos esperando máis dunha semana por unha resposta á chamada que lle realizamos. Despois interpoñen un recurso para suspender a celebración desa reunión da comisión e non quero esquecerme das súas dúas últimas pataletas. A primeira, presentando un escrito na tarde do mércores solicitando que se convoque unha sesión da comisión para revogar o acordo do plan de traballo e acordar un novo. E a última, anunciando que se vai impugnar a mesa celebrada onte porque din que non se lles comunicou con antelación como ia ser a execución do plan de traballo. E hoxe mesmo están a poñer enriba da mesa novos supostos contratos cunha empresa que nin sequera figuraba no seu propio plan de traballo. E, ademais, solicitan a comparecencia do actual director de Turismo e da súa antecesora no cargo, cando eles mesmos rexeitaron unha proposta de transacción na que figuraban ambos os dous para comparecer nesta Cámara. Eu creo que debo dirixirme ás señoras deputados e deputadas do BNG para pedirlles que deixen de actuar, que deixen de poñer paus nas rodas desta comisión de investigación e que se poñan a traballar. Sei que de verdade queren coñecer como foi o proceso de contratación e construción do Hospital Público Álvaro Cunqueiro e como se desenvolveron todos os contratos realizados polos últimos gobernos do Partido Popular ao fronte da Xunta. Despois de que inexplicablemente rexeitara unha oferta realizada polo Grupo Popular para incorporar no plan de traballo 16 comparecentes que figuraban nas súas propostas, altos cargos, todos eles do Goberno galego, e representantes de empresas que contrataran coa Xunta, e van a ter a súa disposición unha amplísima documentación e 39 comparecentes que poderían dar resposta a todas as súas dúbidas e desconfianza respecto á actuación desenvolvida pola Xunta nestes últimos anos.
Porque non se entende que se un dos puntos básicos da Comisión de Investigación é o suposto sobrecusto na construción do Álvaro Cunqueiro, non queiran chamar a comparecer ao autor do informe sobre o que se basea supostamente esa acusación. Ou que pretendan chamar a empresas como Maxwell Cremona e FCS ou a parella da presidenta da Comunidade de Madrid que non contrataron nin un só euro coa Xunta de Galicia. O Grupo Popular, polo tanto, vai seguir poñendo un pouco de sentidiño na celebración desta comisión de investigación que, visto, consideramos unha oportunidade para botar abaixo definitivamente todas as falacias que nacionalistas e socialistas están a espallar sobre o que consideramos a exemplar xestión que os gobernos do Partido Popular están a facer en Galicia. Para iso, no día de onte, celebrouse unha nova mesa da Comisión de Investigación na que se aprobou unha primeira fase do calendario de comparecencias e o requerimento dos 118 documentos que figuran no plan de traballo. En concreto, as comparecencias darán comenzo o vindeiro xoves, 21 de novembro, ás 10 da mañán, co subdirector xeral de Asistencia Sanitaria do Sergas entre os anos 2005 e 2009, o señor José Ramón Gómez Fernández, ao que seguirá a conselleira de Sanidade do Goberno bipartito, a señora María José Rubio, e o xerente do Hospital Xeral e primeiro xerente do Hospital Público Álvaro Cunqueiro, señor Félix Rubial. Tamén o secretario xeral do Sergas, Antolín Rodríguez Martínez, a conselleira de Política Territorial, Obras Públicas e Transporte do Goberno bipartito, a señora Caride, e a exconselleira de Sanidade entre os anos 2009 e 2011, a señora Pilar Farjas. Esta primeira fase de comparecencias continuará o venres 22 de novembro, o martes 26 e o mércores 27, 6 e 5 comparecentes respectivamente. En total, nesta primeira fase de comparecencias pasarán polo Parlamento galego 23 das 39 persoas que serán citadas nesta comisión de investigación, quedando as outras 16 para unha segunda fase que será concretada nunha nova reunión da mesa da comisión. Como poden comprobar, o Grupo Popular está a tomar moi en serio a celebración desta comisión de investigación por respeto a este Parlamento e a todos os galegos que teñan interés certo en coñecer a verdade sobre a contratación pública realizada pola Xunta de Galicia nestes últimos anos. Lamentamos, e ademais profundamente, que tanto BNG como PSDG optaran por facer todo o posible por desprestixiar esta comisión de investigación, tentando retrasar a súa celebración con todas as artimañas ao seu alcance. Pero, iso sí, trasladando a imaxen de que exixen a máxima celeridade para destapar eses imaginarios chanchullos que presuntamente cometeu a Xunta e do que nos levan acusando sen aportar unha soa proba os últimos 15 anos. Cando a realidade, o estamos a ver un día tras outro, é que trasladan a sensación de que están máis que arrepentidos de crear esta comisión de investigación e agora tentan sair deste embolado no que se meteron, enlodando todo o posible terreo e poñendo todas as trabas posibles para retrasar a súa celebración. Nós, dende o Grupo Popular, imos poñer todo o que estea na nosa man para continuar celebrando con normalidade e con celeridade esta comisión de investigación, que é o que defendemos dende o primeiro momento, porque estamos convencidos que é o que solicitan de nós todas as galegas e os galegos. E dito isto, póñome a vosa disposición para que estimedes oportuno. Quero aclararlo. O Grupo Popular ofreceu explícitamente incluir no plan de traballo tanto a Nava Castro como o señor Merelles. E o que impediu esa comparecencia foi a negativa de socialistas e nacionalistas a transaccionar calquera acordo, incluso contemplando a posibilidade de permitir a transacción e votando exclusivamente a favor os seus propios plans de traballo, que non se ian votar e se votaron porque así o permitiu o grupo maioritario. É incomprensible, exactamente igual de incomprensible que reclamar agora unha documentación que xa trasladáramos estábamos dispostos a aportar. E agora nos veñen a pedir
que comparezan na comisión primeira as mesmas persoas que eles se negaron a que compareceran na comisión de investigación. E ademais teño que sinalar, mentindo, porque hoxe mesmo a señora Castro desmentiu de maneira rotunda que o seu irmán traballe para a empresa a que hoxe sinalou o señor Bará. Eu espero que o novo Torquemada do nacionalismo galego se disculpe públicamente se isto é así. Porque non se pode vir aquí, a sede parlamentaria, a espallar infundios sobre persoas que non teñen ningunha relación co mundo da política. Xa estamos moi acostumados a que nos difamen os que estamos aquí. Pero, home, xa empezar a difamar e a sinalar datos que son abertamente falsos sobre persoas que nada teñen que ver co mundo da política, me parece que é dar un paso máis alado razoable. E, polo tanto, pido que se rectifique. Pido que se rectifique. E, por suposto, cando se fagan as propostas adecuadas para a comisión de investigación ou para calquera outra, as estudiaremos e obraremos en consecuencia. E volvo a repetir, nin este partido, nin este grupo parlamentario, nin o goberno que se sustenta na maioría parlamentaria teñen absolutamente nada que ocultar en relación á contratación que se fixo dende a Administración Pública que dirixía primeiro Alberto Núñez Feijóo e agora Alfonso Rueda. Nada que ocultar. Non creo que todos estemos en condicións de facer a mesma afirmación. Mire, eu, sinceramente, todo isto me parece rocambolesco. Sei que, seguro que moitos de vostedes coñecen esa teoría de que todos os persoaxes do mundo nos coñecemos apenas se facemos 5 pasos de contacto, non? E parece que se estaban xogando a isto. Eu teño que recoñecer aquí públicamente, e o advirto porque quero evitar problemas de cara ao futuro, teño familiares traballando en Estelantis. Espero que non se lle pida a Xunta de Galicia que deixe de comprar vehículos de Citroën. E que é rocambolesco, é absolutamente disparatado. Primeiro se di que se traballa nunha empresa, un familiar, despois, como non é certo isto, bueno, pois entón afirmamos que a empresa do familiar traballa para outra empresa. Oiga, é que a xente ten que comer, a xente traballa. Pero, por suposto, o que si lle digo é que todos e cada un dos contratos da Xunta de Galicia, absolutamente todos foron fiscalizados, están celebrados acorde coa lei. Absolutamente todos. E lle recordo, señor Bará, que hoxe fixo en relación a estas empresas afirmacións sobre contratación que creo que ven do ano 2018, creo que si entendín ben, que todos eses contratos xa están fiscalizados polos órganos competentes. Se ten algunha acusación que facer, en vez de vir e aproveitar a súa condición de deputado para difamar a terceiras persoas, o que debe facer é acudir a un xuzgado ou a Fiscalía. Xa está ben de insultar a xente que non se pode defender. Xa está ben. E iso si lles advirto. Espero que o señor Bará e o resto dos deputados do Bloque Nacionalista Galego estén en condicións de pasar pola mesma vara de medir que lle están exixindo aos membros do Goberno de Galicia. E estou en condicións de afirmar que non pasarían por esa vara, que non pasarían o estricto baremo que lle pretenden aplicar ao resto de persoas. Un pouco de seriedade. A lo menos este grupo mayoritario si vai intentar poñer un mínimo de sentido común nesta voráxine de disparate na que están, en fin, Bloque e PSDG. Espero, de verdade, que se disculpen coas persoas e coas empresas a que están faltando gravemente. Xa estamos moi acostumbrados a que a esquerda galega insulte as grandes empresas, pero me parece que agora xa trasladar isto ás PEMES, en fin, é ir un paso máis alado razoable,
Bueno, vanme permitir que registremos as emendas, que finaliza mañán o plazo e daremos conta e, ademais, información puntual sobre as emendas que presentemos, sobre todo aquelas que teñan unha maior relevancia. Eu entendo que hai certa curiosidade polo tema do eólico e algún outro. Xa lle digo, entre hoxe e mañán daremos cumplida información pormenorizada desas emendas e o seu contido e alcance. Permíteme que, volvo a repetir, estamos agora mesmo incluso con cuestións de asuntes finais e gústame ser riguroso e poder falar dunha medida ou dunha emenda cando xa está perfectamente definida e registrada, que cando alcanza eficacia plena os efectos parlamentarios. Algunha cuestión máis? Bueno, pois moitísimas gracias.